Bamonde está ubicado en un sitio de fácil acceso, donde concurren moitos pueblos. E aparte de que Bamonde daquela tiña moita vida distinta, con moitas fábricas, con moitas cousas que non ten hoxe, que se foron se extinguindo co paso do tempo. Desde unha fábrica de xabón, unha fábrica de gaseosas, había moitas cousas, un matadoiro, había moitas cousas. Había unha vida moito máis amplia do que hai hoxe en día, totalmente distinta. A sociedade tamén é verdad que cambiou. Tamén se traballaba máis o campo, había máis... Hoxe non se traballa tanto o campo, porque daquela había moito... Ao mellor iban a mallar e pasaban 2 horas ao mellor nunha casa, mallando. E hoxe onde ves eso? Non o hai. Aquí viñamos con unha carretilla, traía, pois, o trigo, o centeo aquí, para moer, porque na miña casa, pois, cocíase cada 15 días. Miña nai, éramos 5 irmãos, a familia de todo isto, e o panciño, pois, era o alimento primordial de entonces. O muñeiro de Bamonde, toda a parte de Bóveda, Vilariño, como había outro tamén aí abaixo, que chamaban o muiño de Emilio de Blanco. Pero o que máis se moía era aquí. Hasta de Pígara, entonces creo que non había un muiño que fixeron despois en Pígara, pero que aquí viña, toda a xente viña aquí, a moer aquí, a Bamonde. Dicen que era o mellor muiño que había polas pedras que tiña. Había moitos muiños, aquí que habrá o muiño de 2 kilómetros, así. Había outro, alá na Ponte de Arriba outro, hai unha capilla que hai aí indo para Parga, en San Alberto había outro, había moitos muiños, pero, claro, daquela non cosechábase moito. Cada un tiña os seus clientes, pero este tiña moi boa clientela, moi boa clientela. A xente viña de moitos sitios. Viña de Piedrafita, viña de Vilariño, viña da Rega, viña daqui de Bamonde de todas as casas. Aquí viñan con toda a zona, en carros de vacas e de todo eso, traía o seu fruto para cocer e para os animais, estas cousas. Era a industria reluciente da época. O muiño traballaba día e noite. Eu son Carlos Ares Díaz, o fillo do muñeiro de aquí de Bamonte. Meu abuelo estuvo en Cuba, eu do que reconozco da historia é despois de que comprou meu abuelo, claro. Foi a Cuba, veu para Bamonde, comprou unha casa e despois comprou un muiño. O muiño era de Cajeao, que é o nome que lle quedou, do muiño de Cajeao. E despois tuvemos, meus pais sempre viviron entre aquí o muiño e máis a casa. Eran os recursos que tiñan, daquela traballaban pouco de labregos, e entonces o único recurso que tiñan é o muiño. De momento, Antonio. Además, unha persona moi querida, moi boa persona. Con un gran sentido de humor, e sempre coas súas anécdotas e a súa retranca, claro. Moi gracioso. Moi gracioso. Sí. El tiña chiste para todo. O señor Antonio tomáballe o pelo, porque, claro, o señor Antonio chamábanlle a familia dos pillos, porque era moi pillo, tiña moitas... Igual se decía, ven que te voy a dar unha galletita. O sea, cousas así de pillerías que tiña, non? Pero era moi pillo. Chegaban o fillo a moer, aí, como démaro, non sei, pois facíamos falta isto. E logo onde ten, na casa, ten o meu irmão na zapatería, que tiña unha zapatería, un irmão que era máis pillo ainda cai. E alá mandábamos a ló e o irmão metílles nun saco unha pedra ou algo, viñan con ele. Si, era maravilloso.
Eu creo que a correa que tiñan os muñeiros era unha correa adquirida porque o contacto coa xente e a piscaresca do mismo a xente que lle traía tamén o grau para moer, tamén lle axudaba a ser pícaro el para ter que parar un pouquiño aquela picaresca de algún que trataba posiblemente de engañalo el mismo. E isto íbase curtindo co paso dos anos. Era pillo, sí. Ten feito así moitas trasnadas por aí. Recordo unha vez que viñeran os chavales, porque aquí chavales sempre había, e viñan aquí as cereixas, que viñan as cereixeiras aquí. E subimos unha vez ás cerdeiras, tiñan aí cerdeiras, e subimos, pero subimos uns cuantos, e apareceu a dueña con un can grande. Aí, e claro, eu debía ser dos máis pequenos e estaba no curuto. E os outros baixaron, pero eu non dei baixado. E o muñeiro, o señor Antonio, facíame así, coa mão. Pero eu non comprendía, ele facíame así, eu non comprendía. E que fixo? Colleu outro pequeno, puxo e así, e outro que se botara arriba dele. Entón eu dixen, tirarme arriba dela. E deixeime caer, da altura que era, non sei, pero deixeime arriba dela, non a matei de milagro. Porque, claro, era un chaval pequeno, pero xa era gordo daquela. Pensei que a matara. Escapei. Entonces viña a doña de non viches son os rapaces por aí, cantaban aquí comendo nas tereixas e tal. E dixo, ai non, eu non vin naide, eu non che vin a naide. Aquí, por aquí, non había naide. E os chavales estaban aquí arriba, aquí no cuarto, e escondéndose da señora que lles viña a chamar a atención. Aquí está a pereira que está ao lado do muiño, pois é centenaria, eu creo que ten máis de 100 anos a pereira esta. É pequena, pois claro, na época unhas peras, a coller unhas peras e tal. El consentía todo eso, non? O que sí, unha nota del dicía, colledas de arriba ou cas de abaixo deixade máis pa min, porque claro, colledas máis fácil, non? Estaba aí e dicía, que traes? E dicía, trigo ou maíz, porque había 3, para cada cousa o seu. Dicía, traigo trigo, bueno, pois botoi ali. Xa che dicía, botoi ali. E xa sabía como había que facer. Botar o saco, embocar o saco, e iba caendo, e despois, cando el lle parecía que xa movía ben el, ou facía xa porque quería, movía e iba aí. O saco traían nas caballerías, chegaban aquí, deixaban a caballería abaixo na cuadra ou fora. Se estaba un tempo, deixábanos fora. Se estaba un tempo malo, pois deixábanos na cuadra. Tiña a cuadra, por aí, tiña un cacho para pousar os sacos, como un cacho de mesa, para pousar os sacos, porque ás veces xuntábase mi madre querida con moitos sacos, que non daba moído, e se había moita auga, menos. Que se había moita auga xa levaba o doble de tempo moler. Se había auga normal, iba moendo, moía normal. Pero se empezaba a aumentar un pouco a auga, xa levaba, chegaba co saco e dicía, ai, si, vides, pero mirade pa aí. Estaba eso todo, tiña unha estantería, como unha estantería para pousar os sacos. E dicía, ai, si, vides ben, mirade pa aí. E había que esperar. Despois pesábanos, antes de botalos na tolva, pois pesaban os sacos a ver a cantidad que viña. E según a cantidad que che moeran, pois che sacaban a maquía. Tiñan un latón ou unha cousa así, se eran ferrado, pois sería unha lata, se eran dous, e... Según o que traiugueras, se traías pouco, quitábache pouco, se traías moito, quitábache moito. Ese poñía el para el. Era o pago que se lle daba. Tiña 3 moas, 2 delas eran para fariña fina, que eran as pedras francesas chamadas, e unha era de granito puro daqui, de autóctona daqui, que era para o millo. E funcionaban continuamente. Cada pedra tiña o seu tiña unhos posipas para cocer nas casas, era trigo e algo de centeo. Eran 3 partes de trigo e unha de centeo, por exemplo, para cocer na casa, que se lle daba.
E aquí, pois, había así como, según iba salindo, como unha peneira, e a fariña, pois, pasaba a un depósito aquí, como teñen aquí, isto, tal aquí un recipiente de madeira, unha artesa, e outro apartamento pos salvado. O salvado era pos animais que xa quedaba, como era máis lixero, iba para outro apartamento, para outro saco. A fariña para un lado e o salvado para outro. Aquí viñan moitas panadeiras de Piedrafita, sobre todo, porque este muiño facía o pan moi blanco. Entonces, en aquela valorábase moito que co pan que fora blanco. Porque o oscuro xa era o centeno, xa era máis centeno, entonces xa non... O centeo, claro, daquela prácticamente moían pos cochos. Era o que se utilizaba máis. E o trigo para comer. Trigo mistillón chamáballe porque sembraban trigo con centeno, porque despois había o centeno, pero eso xa era para os animales. Cando estaba na tolva, pois baixaba pola tolva, entraba na roda do muiño, e muíase. A roda tiña uns canales, e por eses canales era por onde baixaba a fariña. E despois a fariña baixaba por alrededor do muiño, e despois baixaba pa a peneira. E a peneira estaba feita con unhas poleas e movíase a través do árbol do muiño. Que o árbol do muiño tiña o rodicio abaixo e arriba a pedra. E despois tiñan para regular se querías que baixara máis a pedra ou que subira. E según eso, pois así che salía máis fariña ou menos. Me gustaba ver cando levantaba a pedra para picala, porque eu axudáballe para picar a pedra. Bueno, axudáballe, facía, pois eso, como me facía él. Entonces pasaban a polado, a pedra de arriba, pasaban a polado, e a de abaixo quedaba libre, entonces con unhas piquetas iban picando os canales para que tuveran unha certa profundidade, porque claro, se non tiñan profundidade, a fariña quedábase aplastada e non circulaba polos canales. Era un traballo moi fuerte, era... Pasa que ese hombre tenía moita forza, madre mía, collía a pedra el solo, me cacho, sí, era fuerte. E os saco de trigo, bueno, aquilo era con unha mão sola. O río onde está ubicado o muiño é o río Parga. O río Parga nace no concello de Friol, ven por Parga, que dai ven o seu nome tamén, e confluye abaixo na parroquia de Pacios, xuntase co río Ladra. No río Ladra perde o seu nome, o río Parga, e logo sigue o Ladra hasta xuntarse co Miño, máis abaixo. Pois mira, os meus recordos son de 4, 5 e 6 anos, que cando estaba eu aquí e mandaba por aquí por estes sitios, viñámonos a bañar todos os braos. Aquí estábamos esperamos de que chegara o mes de maio, que era o mes que che deixaban para mollar os pés aí na presa. E máis, aquí tiñamos un pedazo de xabón, por exemplo, daqueles grandes que había para todos. Íamos a de tal enxabolando e a bañarse, claro. Aquí lavaban a roupa as mulleres. Aquí por onde salen os buques, salía un río para lá e había unha puntilliña pequena. E por baixo da puntilliña esa lavaban aí as mulleres. E máis aquí, por abaixo, todo isto hasta abaixo a ponte lavaban. E aquí no Caneiro tamén. A lavar as mantas, a roupa grande das camas. A outra lavábase no rego. Pero as mantas, os edredores xa non había, as colchas, e eso sí, había que vir ao río. Viñan no carro das vacas, traían a roupa. No carro das vacas, lavaban e clareaban. Había moita pesca. Aquí na bocana esta, había unha troita que lle chamaban abella, porque pesaría entonces igual 6 kilos, Era terrible esa troita. E sempre a tenía como reservada para o muñeiro, sabes? Non sei que na comería ni que na collería,
pero sí había moita pesca, moita. E despois as comportas eran moi importantes, non? E os buques, aquí do Muiño, nós éramos pequenos, e claro, eran sitios estratégicos para ver troitas, ademais de gran tamaño, de 2 kilos, 2 kilos e medio, e sempre se veían así nos buques e de tal, e como se metían para dentro e tal. Ele sempre tiña aquí unha caña para deixarnos aos cativos pescar aí no caneiro. Hasta se podía pescar pola ventana. Viñan os rapaces a pescar, lataban a escola, escapaban pa aquí, e o muiñeiro tiña unha caña, e mentre el traballaba e facía algunha cousa, deixaba os pequenos pescar desde aquí das ventanas. E outros que viñan a pescar á parte solos. Pero era un entorno de pesca, para disfrutar da pesca, porque ao haber o caneiro e ao haber estas cousas, pois as troitas viñan para aquí, moitas delas troitas grandes, que viñan aquí, que se refugiaban para logo comer as pequenas. Tiña unha cañiña aquí, éramos aficionados á pesca, peixe, sobre todo, que había moita vida no río, e hasta incluso despois as anguilas. Aquí a comporta, pois era, na época, a primeiros movimentos de auga, que era setembro-octubre, pois collíanse, eu creo que a sacos, moita cantidad. Entonces, Antonio, hasta repartía cos seus clientes, leva unhas anguilas, leva tal, e con isto. Era unha cultura que se cociñaban casi todas as casas. Cando había cheas, pois, ás veces collía aquí a chea e tiña que botar hasta que baixara. As cheas son un río moi cheo, que non se podía ir, que se cubría todo de... Entón, xa tiña aquí suministro para comer algo. Entón, quedabas aquí hasta que baixaba a chea. Porque está metido no río. O muiño este está metido no río. Non está desviado como ocorre en outros lados, que lle fan un conduto para chegar e para verter auga para ali. Este non, este fíxose no mismo cauce do río Parga. En este caso, Antonio, o muiñeiro, xa tiña o río moi ben calculado cando chovía, salía a tempo, porque isto inundábase pronto, vendo en crecidas. E a veces se despistaba ou que se quedaba dormido de tal, e con eso tamén había unha barca xa ao xeito para el poder salir, incluso por unha ventana. Tiña unha barca para poder salir moitas veces, e moitas veces salía pola ventana da habitación precisamente. máis dunha vez tuvo que salir pola ventana da habitación e poñer a barca e salir para arriba para irse para a casa despois. Era inevitable. Isto, posiblemente, hoxe en día, claro, coa obra esta que se fixo da carretera non ocurriría, pero sí que el, claro, cando estaba traballando aquí, ao mellor non se daba conta, como a carretera esta non existía, o río iba se expandendo, iba enchendo, se ele estaba entretenido aquí, pasaba unha hora ou dúas, e cando se daba conta, miraba para ali, e en zocas xa non podía pasar. Si me recordan a miña juventud por aquí, de cando era neno. Foron moitas horas. Increíble. Moitas horas. Sí, increíble como quedou isto. Como quedou isto, verdad, Carlos? Increíble. Os muiños empezaron en decadencia, xa que empezaron vir as fariñas e de todo eso moito máis económicas, claro. E con todo foi o couso xa deixándose. Hasta el foi o último que recordeu aquí de Muiñeiro. Houve unha época en que utilizamos tamén como outro recurso, tiñamos un bar aquí abaixo, porque a xente, había moita xente que se viña a bañar, e tiñamos un bar abaixo polo varao, 2 ou 3 meses. Despois foise abandonando e quedou así como estaba. Ben é certo que os antecesores, como foron dous dos fundadores, concretamente un deles, Víctor Corral, tiña moito interés e cada 2x3 decíanos a nós que lástima, había que comprar o muiño para facer algo aí. E, bueno, claro, nos anos 80, 90, pensar en isto era unha utopía moitas veces. Bueno, darlle voltas, e sí que evidentemente a ilusión está aí,
pero dices, bueno, a ver como compramos o muiño, a ver como facemos. E así para que non se perda, que moitas cousas se perden moitas veces porque non hai naide que lles bota mal. Eu, por exemplo, non podía, non sabes, meterme porque que che costa hoxe restaurar, por exemplo, este muiño, a min era imposible. Pasou o tempo con moita loita e conseguimos estar aquí onde estamos hoxe. Lástima que eles non poidan velo cumprido o soño que tamén tiñan, como Vítor, Juan, Xoán Corral e algún máis dos que fundaron todo isto, porque tiñan ilusión no proxecto de leválo a cabo. Pero non máis por os recuerdos que che quedan e poder recordar de como era e como está ahora, eso xa... Foi estupendo que haya un relevo así que se mirara por todo isto, porque isto hai que agradecerlo aí claro, a quen Moncho e Hugo e todo isto, pois un traballo moi importante e que se bueno, aquí, porque é algo que non se debe de deixar nin esquecer tampouco. Iso marcou unha época e foi parte de vida e sitio que todo o mundo... E claro, velo abandonado e caíache, claro, un pouquiño de tristeza, sí. Unha maravilla, que volveran por ele é unha maravilla, porque é o que dicía eu a Moncho, fomos ayer a dar unha volta por aí e vese os outros muiños todos que están caendo, é unha pena. Hombre, unha alegría grande. Eu nací aquí, criei-me aquí, estuve sempre aquí, traballei aquí neste pueblo, é unha alegría moi grande. Eu estou moi contenta porque vémolo nós, pero para a xente que ven, para os que veñen, isto ten moito valor, para a xente que ven, para a juventude. Hai que ter en conta que as generacións xa non son a miña, pero a do meu fillo e de xente como o meu fillo non conocían como funcionaba isto, nin nunca estuveran nun muiño en sí. Entón é importante que conozcan de primeira mão como era o muiño, como se vivía e como a xente convivía aquí e como trataba de levar pan para as súas casas depois de convertir o grao que trouxera o día anterior.